Representantes sindicais e da Xunta de Persoal do Hospital Comarcal de Monforte anunciaron onte unha folga para os días 24 e 26 de abril. Segundo transcendeu, chegaron a este punto para que se atendan as demandas que levan tempo facendo ante os máximos responsables da área de Lugo e da sanidade galega, sobre todo na cobertura de especialidades e persoal como de enfermería, técnicos e outros servizos. Non descartan converter este paro de martes e xoves en algo indefinido se non se ve a atención ao que se solicita. Segundo acordaron en asemblea, piden a retirada da Lei de Saúde que vén de aprobarse no Parlamento galego polo Goberno Popular. É unha longa lista reivindicativa que se traduce nunha sobrecarga do persoal derivada tamén da sobrecarga asistencial e, segundo salientaron nunha radio local, as listas de agarda serían, segundo os seus datos, cada vez maiores.